O presidente da Deputación, José Tomé, axudado por un grupo de nenos e nenas, prendía na noitiña deste xoves o alumeado da sede provincial. As panxoliñas, interpretadas polo Orfeón Lucense, ambientaron o acto. A iluminación combina tecnoloxía LED de alta eficiencia que supón un aforro enerxético e económico. A idea é animar a cidadanía a visitar o centro da cidade e apoiar o comercio local, encher de vida e ilusión a Praza de San Marcos e resaltar a importancia do emblemático pazo. Así o destacaba José Tomé. Durante e antes do acendido, a rapazada gozou da compañía dos bolechas. Os protagonistas desta popular serie infantil acompañaron o presidente provincial ata o salón de actos, onde pequenos e maiores agardaban con ilusión. Os bolechas presentaron o seu último libro, Unha viaxe por Lugo, unha provincia natural, que promoveu a Deputación para que a cativada coñeza a provincia dun xeito divertido. Así que recibiron cada un seu exemplar para ler en familia. E antes de volver a casa, outro momento, este máis doce, para compartir ilusión coas personaxes da aventura.